Punto sétimo, moción de Betanzos Novo sobre o Parque Enciclopédico do Pasatempo. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. A degradación, o deterioro, o abandono do noso patrimonio natural e cultural é unha das causas esenciais, unha das causas principais da decadencia da cidade de Betanzos. O Parque Enciclopédico do Pasatempo forma unha parte esencial dese patrimonio cultural e da nosa identidade como cidade. Os valores históricos, culturais, etnográficos, ambientais e paisaxísticos mesmo trascenden do ámbito estrictamente local e forman parte do patrimonio cultural e da identidade nacional de Galiza. O abandono e deterioro do noso patrimonio cultural e tamén do Parque do Pasatempo non foi só consecuencia da desidia ou da mala xestión dos sucesivos gobernos municipais, que tamén, senón, sobre todo, fundamentalmente, por un modelo de cidade, por un modelo de gobernanza baseado na especulación inmobiliaria e no clientelismo político. Moitos betanceiros, como os da miña xeneración, temos coñecido o Pasatempo nos tempos dos anos 80 e dos anos 70, nos tempos da inicio do réximen do 78. Daquela, o parque, aínda que estaba en situación de abandono, en proceso de deterioro, tiña daquela unha extensión de máis de 90.000 metros cuadrados. Sen embargo, nos anos 80, o Concello de Betanzos aprobou unhas normas subsidiarias municipales de planeamento urbanístico que reclasificaron os terreos da maior parte do Parque do Pasatempo como solo urbanizable residencial. E como consecuencia daquelas operacións urbanísticas, a maior parte do Parque do Pasatempo quedou sepultada polas obras de urbanización. A declaración de ben de interese cultural que fora iniciada polo Estado alá polo ano 1981 quedou entón paralizada para a maior gloria da burbulla inmobiliaria. Os posteriores intentos de recalificación de solo para aumentar a edificabilidade do Pasatempo chegaron ata mesmo o recente Plan Xeral de Ordenación Municipal cuxa aprobación foi denegada polo pleno desta corporación co rexeitamento cos votos de toda a oposición. Pero o contexto económico, social e político mudou bastante daquela e segue mudando neste momento. A burbulla inmobiliaria pinchou, temos hoxe máis de 400 vivendas que a iniciativa inmobiliaria privada podería ter acometido, pero que abandonou, non acomete. E aí temos incluso algúns esqueletos para velo, non? Tamén a correlación de forzas políticas hoxe é diferente tras as eleccións de maio de 2015, coa entrada na corporación de novas iniciativas políticas de confluencia ciudadana, como é, por exemplo, Betanzos Novo, no que temos outras sensibilidades e un obxectivo diferente, obxectivos políticos e modelo político, un modelo de cidade ben diferente. Cada vez máis a xente percibe que o futuro de Betanzos depende da boa xestión que se faga do patrimonio natural e cultural. Esta é xa a terceira moción que Betanzos Novo presenta ante este pleno. As dúas anteriores foron aprobadas por abrumadora maioría, non sei se algunha incluso por unanimidade. Propuxemos iniciar inmediatamente o procedemento de declaración de ben de interese cultural para obter a protección xurídica que outorga a legislación de patrimonio cultural de Galiza. A forza para o compromiso das demais administracións públicas, fundamentalmente da Diputación Provincial e da Xunta de Galicia, para restaurar ese ben de interese cultural de Galicia. Que non seipamos, ou non nos consta, non está presentada aínda a documentación para obter esa declaración de ben de interese cultural ante a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Propuxemos tamén un plan de restauración e de xestión integral do parque. Non se elaborou, pero sí que o Concello encomendou
se elaborou un informe por un equipo de especialistas no asunto que recolle bastante ben pois as obras que hai que acometer de restauración e un pequeno plan de xestión. A noso entender non o podemos analizar polo miúdo, pero está incompleto. Faltan, por exemplo, as obras de emerxencia, e falta unha concepción de xestión integral moito máis amplia. En fin, non cumplen ni siquiera os requerimentos que exixe hoxe para a intervención nos bens catalogados ou nos bens de interese cultural a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. En todo caso, se iniciaron sobre a base dese informe unhas conversas coa Diputación Provincial sen resultados prácticos coñecidos até hoxe. Propuxemos tamén a transparencia, propuxemos publicar na web municipal e entregar aos grupos municipais pois un texto dese informe memoria valorada de restauración e xestión do Parque do Pasatempo. Onte, por fin, despois de que transcurriran casi 6 meses, pois onte, por fin, o Goberno Municipal tivo a ben publicar na página, no portal web, pois este informe e de entregar un exemplar a cada un dos grupos municipais. O estudiaremos, o analizaremos, como digo, polo miúdo, para aportar aquilo que poidamos. E propuxemos, e así se acordou tamén, a creación dunha comisión de seguimento do plan de restauración e das obras que se vayan a cometer para a futura xestión do Parque do Pasatempo. Porque non se trata exclusivamente solo de recuperar ou de restaurar a grande obra que ali existe, senón tamén de facer unha xestión intelixente dese patrimonio cultural, de poñer en valor ese patrimonio cultural. Para eso entendemos que unha acción tan importante para a cidade de Betanzos e para o futuro, como dixen, da cidade de Betanzos, era necesario pois, unha comisión de seguimento que foi creada, pero todavía, hai máis de 6 meses, pero todavía non se convocou nin a primeira reunión. Por eso, presentamos ante este pleno os seguintes acordos. Instar ao alcalde a publicar na web municipal o proxecto de restauración do Parque Enciclopédico do Pasatempo. Segundo, instar ao alcalde a entregar a cada grupo político municipal unha copia en formato digital do proxecto de restauración. Estas dous acordos, estas dúas propostas, xa foron cumpridas no día de onte, dámolas por cumpridas, efectivamente. Terceiro, instar ao alcalde a convocar no prazo máximo dun mes a esa comisión informativa para o seguimento das actuacións que se leven a cabo no Parque do Pasatempo. E engado agora, como cuarto punto, aínda que non está presentada por escrito, pois a necesidade de que instar ao alcalde a que adopte as medidas de emerxencia necesarias para evitar que se produzan novos danos no Parque do Pasatempo. máis nada polo de agora. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, Betanzos, como diría, somos unha potencia a nivel histórico. Quizás somos das cidades máis antigas do país e que a importancia histórica que ten, e estamos deixando o casco vello que se caia a cachos. Somos unha potencia natural, evidentemente estamos nunha das comarcas que, bueno, temos aí as fragas a zona toda do Mandeo e todo por aí. E somos unha potencia en algo que é moi galego, que é o feito dos sitianos. Quizás seamos a localidade que máis labor filantrópica, e me aventuro, porque non coñezo toda, pero máis ou menos coñezo algunhas laboras que hai por aí de escolas de indianos e por aí. Pero a nivel de labor filantrópica de indianos, creo que Betanzos non é que sea unha potencia, sino que casi o culmen, ¿no? Estamos falando de que os irmáns García Naveira interviron en todo, prácticamente a vida social betanceira. Somos unha potencia, pero como decía o anuncio, a potencia sin control non sirve de nada. E a potencia sin control, o descontrol que houve aquí con toda a labor, e nos vamos a estender a labora dos irmáns García Naveira, e témolo dito, e desde Betanzos en Común xa en outras ocasións, cando se falou de patrimonio por aí, e decímolo de novo, e como comentamos incluso nas nosas páxinas e por aí, non vale compoñer unha placa, unha estatua, vale, está moi ben, pero seguramente calquera dos dous irmáns,
Juan, que foi quizá o que máis laboura fixo, estarían máis gustosos se viran que o seu patrimonio, o patrimonio entregado aos betanceiros, se mantén e se cuida. No tocante ás escolas García Naveira, eu que son un dos nenos que estudiou nesas escolas, quizá das últimas xeracións que estudiou aí, vendo o que hai, choras, o sea, non cabe outra. Lle privamos aos betanceiros todos, non só de un dos edificios, sino de todo o entorno que conlevaban eses edificios. Aí había un patio con nogueiras, estamos falando de que no medio de Betanzos podía haber un parque, porque eso só había que abrilo. Había a parte de arriba. Estamos falando de que eses muros estaban plagados de relieves referentes ao ensino, evidentemente, mapas, mundi e cousas así. Todo eso desapareceu. Queda un edificio blanco e amarelo que está ali no medio dun páramo de cemento. Todo isto, evidentemente, coa especulación urbanística que conleva ao redor. Non hai máis que subir a calle Doutor Fariña para ver todo o que temos ao redor, que é para chorar. Creo que calquera dos que fomos a ese colexio nos situamos na Praza do Emigrante, nos lembramos de cando tiñamos 5 ou 6 anos e dá moita pena. Avanzamos e toda a laboura deles realmente non foi respetada, e se nos vamos ao Parque do Pasatempo xa el acabose. A parte de abaixo quedou con unha estatua e unha fonte. Unha estatua que está ali no medio de un páramo tamén, e unha fonte que foi limpada agora e está ali, punto. O único que queda do Parque do Pasatempo original é a parte de arriba. A parte de arriba sabemos a caída do muro, pero se ten dito 1000 veces que aquelo estaba, xa non era cuestión de suciedade, estaba completamente esquecido. Neste tema, vou estenderme un pouco, despois na seguinte intervención non interveño moito, vale? Neste tema entendemos que hai 3 cousas que hai que facer, lóxicamente. Intervir directamente para que non se degrade máis, lóxicamente, que serían intervencións seguramente pequenas e puntuais en determinados sitios para que non, repito, vendo o contexto, estudiando o que hai ali. Outra que é o amaño, restauración, dígase o que se diga. Non nos poñamos a debatir aquí que termo hai que usar para ese tipo de recinto, porque o mellor non é restauración e é recuperación. Eso de menos é ao final é dicionario e cambian as formas, pero hai que miralo. E outra é o mantemento. E queremos incidir nesto, porque realmente creo que vai haber vontade. Seguramente esta moción sairá, non, seguramente non, casi o oposto, que sale por asentimento de todos. E hai seguramente vontade por parte da Diputación para o amaño. Agardo que así sexa e polo que parece que hai. A Xunta, e aquí temos portavoz do PP e Grupo do Popular, creo que tamén está con vontade de elo e así o ten comentado. Entonces, digamos que a parte do que é a recuperación do parque é posible. O mantemento do parque, polo que teño entendido no seu momento, e ao mellor erro, pero sabrá o mellor evidentemente o goberno municipal, se fala de máis de 100.000 euros ao ano. O posible mantemento de todo o parque como tal. Betanzos pode afrontalo? Ao mellor non. Pois hai que saber e hai que ter planes a futuro, e esa é a terceira parte que para min e para Betanzos en Común é quizás a máis importante, porque a outra sí que depende de diñeiro, pero é unha actuación puntual. A última é a que require unha actuación ao largo do tempo. E a actuación ao largo do tempo é a que vai garantir que os meus fillos e os fillos dos betanceiros poidan disfrutar de o que queda dese parque, que non vamos entrar en debate, que xa dixo o portavoz de Betanzos Novo, o que se fixo ca parte de abaixo, pero centrémonos no rescate do que hai agora. Bueno, non vou a decir nada máis, despois o mellor me estendo máis, nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. Ben, obviamente no BNG estamos de acordo en que se publique o proxecto de rehabilitación do Pasatempo. Acabo de pedilo para os proxectos que implican xa un gasto mañán, como que di, do plan de obras. Entonces, obviamente, como non estar de acordo, mas ahora xa que efectivamente está publicado desde hoxe no web xa me ven a dúda, porque este, como é? Entonces se publican os que implican gasto, os que non... Quer decir, ca explicación que me do alcalde, perdínme, sinceramente, porque temos publicado un anteproxecto e os proxectos que van a ser obras non se podían publicar até hoxe, quer decir, é un pouco contradictorio, non? Non quero enredar porque é unha anécdota e unha brincadeira sin importancia. Bueno, sin importancia relativa, claro. Nós, obviamente, con que se informa a veciñanza sobre a donde van os seus cartos, obviamente, totalmente de acordo,
E sobre o proxecto que xa pagou, pois, nós que entendemos que nin sequera tiña que ser obxecto de debate desta sala, que é a obriga de calquera goberno a estas alturas de século, pois facer público todo este tipo de documentación e, obviamente, como non pode ser de outro xeito, pois estamos de acordo cos acordos, valga a redundancia, e imos a apoialos. Pero que o problema, desde o noso punto de vista, é outro. E centrando xa, centrando a xogada e entrando no fondo da cuestión do pasatempo, é que, sí, totalmente de acordo con facer público o proxecto, xa está feito público, pero non avanzamos nada. No que nos enredamos aquí con que si publicamos proxectos, pedimos comisións, facemos informes e demais, ahora sí, literalmente, supoño xa non me chamarán exagerado por utilizar a expresión, o patrimonio cae a cachos. Supoño que agora xa non son exagerado por utilizar esta expresión. E, polo tanto, nós o que entendemos é que, pois, efectivamente, que ese engadido que introducían agora de viva voz, pois hai que actuar. E actuar xa, ou mellor dito, actuar onte. Entón, bueno, nós consideramos bastante triste, a verdade, ter que abrir informativos con todos os argumentos que diría outro que poderíamos ter, pois abrir os informativos co patrimonio caendo a pedazos, non? E que pois teña que ser a veciñanza que monte plataformas e recolle asignaturas e demais no seu tempo de lecer, perdendo de facer outras moitas cousas, para chamarnos a atención á corporación sobre o que se deixa de facer por enredarnos en informiños e comisións, como dicía, un pedazo, non? Entonces, claro, en definitiva vamos por decirle ao goberno que faja o que ten que facer, que todo o mundo entendemos que ten que facer, non? Honestamente, eu levo perdida a cantidade de veces que o pasatempo, como outros bens patrimoniais, o propio casco histórico, fábrica da luz, ou non sei, cada un que apadriñe o que queira, xa perdín a vez a cantidade de veces que o pasatempo veo ao pleno. A primeira vez que debatimos a solicitud de declarar ben de interese cultural ao pasatempo vai para 6 anos prácticamente, e ainda esta semana o alcalde recoñecía nos medios de comunicación que ainda non mandaran nada a Xunta. Entón, claro, a ver, eu si teño unha varia na casa e me bota, pois poñamos por caso, as tuberías auga de fora, podo ir pintar un grafiti ao muro da leira de frente porque me veño fontaneiro, pero fontaneiro obviamente non vai vir porque non estou facendo o que teño que facer se quero que veña fontaneiro. Entonces, obviamente, si por moito que abramos xornais pedindo a declaración de Vic, pero non presentamos no rexistro os papeles e a solicitude para declarar Vic o pasatempo, pois, hombre, por ciencia infusa, non cae. Por moito que abramos xornais pedindolle a Diputación que nos mande cartos, se non aprobamos un proxecto e lles remitimos un proxecto en orden de subvencións ou pedindo un convenio ou financiamento que fora, pois se non o mandamos, obviamente, pois mira, intuirán, pero non coñecen e non se pediu formalmente, non? Que é o que hai que facer. E además, nos vemos ben que se faga, non? Esa cousa, pero claro, estamos así, en definitiva, e por non me enredar, non porque o Concello non poida manter en condicións dignas o noso patrimonio, senón por desinterese e por deixadez. A verdade é que doe, pois, velo. E en todos os... Sí, remate, señor alcalde, en todos os debates, todos dicimos sempre que sí, que estamos a favor de proteger o patrimonio, pero claro, despois se non facemos nada, pois, caen as cousas polo seu propio peso, non? Quer dizer, non sei, estaría ben que nos informaran, cando menos a nós nadie se dirixiu para explicarnos que medidas preventivas se adoptaron a raíz de caer ese muro e que pasos se deron. Nós temos unha proposta concreta, xa fixemos naquela altura, pedimos un pleno extraordinario que non se nos respondeu para renunciar ao convenio do Paseo do Río, dado que agora ademais xa é imposible facelo, e pedirlle a Diputación eses cartos para investir de urxencia no pasatempo, porque entendemos que hai que actuar e que o Concello ten formas de actuar, e con esta medida teríamos 540.000 euros xa para saltar. Poderíamos sumarlle o do POS que acabamos de debatir e podíamos sumarlle outro tipo de partidas que temos nos orzamentos
municipais para outras cousas, porque claro, a xente dixe, temos un proxecto de 1.300.000 euros. Claro, e o Concello non pode solo. Claro, parece bastante razonable, pero entonces sumas. Deronos este día as cifras das festas, 199.000 euros solamente nas festas de agosto. 70.000 prácticamente na Feira Franca Medieval. Home, pois deses 270.000, pois se podían apartar 100.000 para cousas que realmente nos levan idea, se nos levan idea. Do gasto de publicidade e propaganda que suma en torno a 100.000, pois miren, outro tanto, entón xa teríamos máis para ir sumando. Pero claro, ben, xuntar os cartos sin ter un proxecto tampouco se amaña. Entón, efectivamente, nós entendemos, e remato xa, señor alcalde, perdone que abuse da súa confianza, que efectivamente fai falta un proxecto, aprobar ese proxecto para logo pedir as subvencións. E é o que pedimos nese pleno extraordinario, e é o que pedimos, se nos admiten unha emenda nese sentido, aprobar xa un proxecto para actuar de urxencia e financialo coa renuncia ao convenio do paseo. Vamos a ver, eu entendo que leo agora o acordo tal, e sobre todo eu creo que como corporación temos que agradecerlle a veciñanza que se mobilizou por este tema, tanto os que están perdendo as súas horas e o seu tempo de lecer en chamarnos a atención, como a todos os que apoiaron esa petición para chamarnos a atención sobre o estado do noso patrimonio. E eu creo que temos que estar á altura como corporación municipal do que nos piden. Temos que estar á altura que merecen, non? Entón, si, leo a proposta de acordo e remato. Convocar un pleno extraordinario para renunciar formalmente ao convenio do Paseo do Mandeo, dado que é imposible executar, e aprobar o proxecto do pasatempo para actuar de urxencia, poder pedir axudas de outras administracións públicas para rehabilitar e poñer en valor e incluir unha partida nos vindeiros orzamentos municipais. Lín moi apuradamente xa. Mas nada de momento. Portavoz de Betanzos, non. No, Pepe, Betanzos. Portavoz de... Sí. Gracias, señor alcalde. Bien, bueno, en primer lugar decir que ahora pues, cobra más sentido esta moción sabiendo el cuarto punto que añadió el portavoz de Betanzos Novo, que es evidentemente estar al alcalde a llevar a cabo cuanto antes las medidas de emergencia necesarias, ¿no? Se echaban falta algún tipo de esta medida en estos cuartos, pero bueno, incorporando este cuarto punto evidentemente, cobra mucho más sentido. Podría ser, señor alcalde, podría ser un turno, podría utilizar el turno hoy para criticar la inacción con el cometido del gobierno municipal con el pasatiempo, podría utilizar el turno para criticarle la dejadez en ciertas labores de mantenimiento del parque pasatiempo, tanto de la parte de arriba como de abajo, pero creo que hoy no toca eso. Creo que hoy toca, como dijeron muchos portavoces, hoy toca arrimar el hombro, como ya se arrimó más veces, pero también les voy a decir algo. La corporación o la oposición, en este caso, puede arrimar el hombro, pero tiene que haber intención y voluntad por parte del gobierno. Si la oposición arrima y el gobierno no muestra intención y no muestra voluntad, de nada vale. Tienen que mostrar intención y tienen que mostrar voluntad de querer resolver esta situación. Una situación que no es nueva, evidentemente. Se comentaba aquí sobre la declaración del antiguo BIC, es cierto. Eso fue una iniciativa a través del Partido Popular en septiembre del 2011, se había traído, había quedado encima de la mesa porque había que pedir una serie de informes técnicos que avalaran y que nos dijeran por dónde había que caminar para conseguir esa catalogación. Recuerdo que había venido, y ciertos concejales que aquí están hoy estaban en aquellas sesiones plenarias, había venido al mes siguiente, en octubre, y finalmente en noviembre, a través de un último informe, se aprobó en este salón plenario, se aprobó que el Concello, no que se iniciara el expediente, que el Concello hiciera las gestiones necesarias para iniciar aquel expediente. Como decía el portavoz nacionalista, pasaron casi 6 años desde aquella, y es cierto que recientemente vemos en los medios de comunicación pues que se va a iniciar eso, ¿no? Entonces, de ahí venía que le decía, la oposición arrimará el hombro en esta situación, pero desde luego tiene que haber intención y voluntad. Y hasta ahora no la había. Porque aquello se aprobó en noviembre, definitivamente en noviembre del 2011. Y no se hizo. Podrían poner seguramente las excusas de que estaban redactando el plan general, podía haber afectaciones, se podía hacer perfectamente, iniciar todo este expediente de la declaración de bien de interés cultural.
bien fuese la parte de arriba, que evidentemente era la más afectada y es la que más se conserva históricamente, y no la parte de abajo, que se consideraba más nueva y que databa de 1990, si no me equivoco, cuando se hizo a cabo esa restauración. Pero se aprobó en noviembre del 2011 iniciar estas gestiones. Por eso le digo que tienen que mostrar intención y voluntad. Y mire, me gustaría hacer referencia porque es evidente que se necesita colaboración de otras administraciones. Me parece bien que se pida ayuda a la Diputación, que se presente un anteproyecto, que se esté valorando, poco más sabemos, y desde luego nos parece estupendo y extraordinario que la Xunta pues pueda, una vez que valore esta situación, pueda colaborar. Pero me gustaría hacer referencia, como decía, a un artículo que seguramente todos leyeron, donde un descendiente de la familia Naveira decía que pedir ayuda sí, pero primero hay que hacer los deberes. Y eso, lamentablemente, faltó. Yo estoy de acuerdo en que es bueno y en que es necesario solicitar ayudas al resto de administraciones, pero también hay que demostrar, y también hay que hacer los deberes, y hay que demostrar esa intención y esa voluntad. Porque ustedes también, a lo largo de estos 6 años, pudieron haber incluido también en los presupuestos partidas, por lo menos, para mantener y que la cosa no fuera a más. Es evidente que la situación es crítica, que es difícil, e incluso seguramente no sabemos exactamente qué es lo que hay. Probablemente haya que hacer una inspección muy detallada y seguramente pues hay cosas que no se ven a simple vista y que seguramente son incluso más peligrosas de las que sucedieron. Pero repito, hay que mostrar intención y hay que mostrar voluntad. Desde luego, el Grupo Popular, y me imagino casi todo el resto de grupos, van a arrimar el hombro en esta situación, porque es necesaria. Pero tiene que haber interés y voluntad por parte del Gobierno. Si ustedes no muestran eso, evidentemente de nada vale. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, empezando por isto último, esa é a opinión pola súa banda e totalmente gratuita. Este Goberno ten toda a intención e toda a vontade e así está implicado en conseguir a melloras do pasatempo. Precisamente, por eso hai unha serie de xestións feitas que tardan en fructificar, pero que é necesario. E que precisamente sexa o Partido Popular que cando gobernaba en Betanzos investeu 400.000 euros nunha parte totalmente innecesaria, deixando abandonada a parte histórica, pois, bueno, non é moi de xustificar, porque eso é a realidade e algúns dos seus compañeros estaban en aquel goberno. Por tanto, a vontade haina toda e, de feito, o que en canto á declaración de Vic, que precisamente tamén unha das cuestións nas que se refireu agora, vostedes estuveron no goberno hasta xuño do ano 2011 e antes de rematar o ano 2011 solicitan a declaración de Vic. Tiveron 4 anos para podelo avanzar. No, Timás, no. Eso é así, e vostedes acuden permanentemente a ese tipo de debate, e cando gobernaron estaban acudindo permanentemente a ese tipo de debates. Por tanto, eu vou a decir o que me parezca en canto a que me parezca, e vostedes rebatirán ou non, e estarán convencidos ou non, pero non quita de que eu non poida decir o que queira. Vale. E en canto á declaración de Vic, o traballo está prácticamente finalizado, faltan aí incorporar simplemente un último documento e en breve se remitirá a Xunta. Entre outras cousas, o alcalde ten pedido unha cita con o conselleiro que o derivará seguramente ao director xeral para entregar o documento e ver o documento. E o traballo que se fixo por parte de arquitectos, de escultores, restauradores e tamén paisaxistas en canto a presentar unha proposta á Diputación é un traballo moi exhaustivo, un traballo moi elaborado que non é máis que un anteproxecto que sirva de base para logo elaborar proxectos parciales de cada unha das partes do pasatempo para podelos ir desenvolvendo en distintas fases. En canto a distintos investimentos que se fixeron no pasatempo, tanto no ano 2013 como no ano 2015 fixéronse en torno a uns 100 ou algo máis de 100.000 euros distintas obras de mantemento que en aquel momento considerábamos esenciais, unha por unha banda estética, pero que ao mesmo tempo servían para evitar filtracións de auga que entendíamos, e así nos dicían os técnicos, podían provocar danos en distintas zonas dos murais. E isto sirveu para acondicionar non só zonas axardiñadas, senón reparar as zonas de sumideiros, os paseos, mediante xabre e cemento. Desta maneira impedíamos as filtracións de auga e protexíamos moitos dos murais onde se producían charqueiras que podían xenerar distintos problemas como o que aconteceu en este momento.
Decir tamén que o lugar onde se produceu este derrubo en ningún momento estivo dentro dos lugares de risco, e estos días, estando os técnicos, todos non, pero casi todos os técnicos que elaboraron esta proposta para presentar a Diputación pasaron por o pasatempo e todos opinaban como unha cuestión moi extraña o feito que ali se produceu, porque non era das zonas precisamente que se consideraban de risco, pero, bueno, aconteceu ali. En canto á reparación deste apartado, vaise facer de inmediato, despois dos informes e das opinións que nos diron os distintos técnicos que pasaron por aí, e seguramente se empece esta semana xa a recompoñer esa parte do mural. Farase unha primeira de recuperación de todas as partes do mural que caeron ao estanque e que se vayan a tratar de seleccionar, de enumerar e logo tratalas de que os restauradores e rehabilitadores as poidan recompoñer. Unha segunda parte que xa irá a continuación, que é de recompoñer a mampostería e asegurar, enlazando con o resto da mampostería en canto á cara do muro que dá á estrada e aos laterais, que para enlazalas ben con o resto dos muros. E unha terceira que xa si se vai alongar un pouco máis no tempo, que é facer un proxecto concreto desta zona e que a través dos restauradores e escultores poidan recompoñer probablemente casi todo o mural con as pezas orixinais, ou, en función de como nos presenten o proxecto, engadir algunhas pezas novas e que queden perfectamente reflexadas, que foi de unha intervención posterior e por un accidente que todos lamentamos, pero que, desde logo, e por parte dos técnicos, e a semana pasada pasaron por aí varios, non era das zonas de risco prevista. E é verdade que, a consecuencia de isto, si temos que facer unha revisión un pouco máis pormenorizada, aínda que tamén nos manifestaban que as dificultades para ver a gravedade do que poida haber, se que hai algún sitio que teña certo risco de poder producirse situacións similares, pois non é doada, porque non hai nada que poida penetrar e ver a situación interior destos murais, salvo, en algúns casos que o admita, facer algún tipo de cata que permita ver o grau de humedade e algunhas condicións que os técnicos establezan a hora de garantir a estabilidade dos murais e dos estanques. E en canto a financiamento, que non é unha cousa menor, porque nós podemos ter moitas propostas, podemos ter, e creemos que é moi válido ese documento que está elaborado e que logo require xa os documentos específicos de cada unha das estatuas, dos murais ou dos frisos que todos coñecemos que hai no pasatempo, pero require de un financiamento importante. Quen ten o compromiso en este momento, e esperemos que de unha vez quede xa plasmado en algún documento, é a Diputación Provincial. En canto a unha proposta que estaba ao marxen do que representaba o orzamento para a senda do río Mandeo, e que naquel momento, a pesar da persistencia do voceiro nacionalista, non cabía outra opción máis que esa, non cabía máis opcións que dedicalo á senda do Mandeo, porque non cabía alternativa de facer un cambio ao pasatempo como el plantexaba e como máis sabía perfectamente. Si é probable e que agora, pois dado que de algún modo non é unha cousa prioritaria, sin embargo, si é prioritario, por exemplo, o pasatempo, que se poida mudar e que ese investimento da Diputación, pois, e ademais, o goberno da Diputación e a corporación da Diputación é un reflexo do que temos aquí na Corporación de Betanzos. Por tanto, creo que sería moi fácil ter os investimentos por parte da Diputación para que o pasatempo fose restaurado, pero non quere dicir que se dá traslado dos 500.000 euros do Paseo Mandeo para o pasatempo, o compromiso da Diputación é bastante máis amplo, que é en torno ao 1.000.000 de euros ou seguramente máis do 1.000.000 de euros, co cual teríamos que engadir eso, non excluir outra partida anterior. E a representación no goberno e nos distintos grupos que conforman a Diputación Provincial é o reflexo desta corporación. Por tanto, se realmente hai esa vontade, creemos que é moi fácil e que o compromiso
habría que plasmalo en breve. Tan só algo que tiña aquí anotado e que foi na intervención do voceiro nacionalista, creo que é sustancialmente distinto a publicación deste documento á publicación das obras do Plan de Obras e Servicios. Creo que si quere facer a brincadeira como eu dei ao respecto, pois que a faga, pero, bueno, creo que todos entendemos que é sustancialmente distinta. Nada máis. Só un apunte. No documento de Vic xa vai un plan de xestión. E o plan de xestión é o que se poría en práctica unha vez que o pasatempo este recuperado na súa totalidade ou parcialmente, para ter un documento que indique de que maneira e sobre que hai que actuar en cada momento e que partida anual hai que destinar para que o parque, unha vez recuperado, e esperemos que sexa en un tempo o máis breve posible, poida permanecer e con ese mantemento permanente e anual o mellor esplendor que todos desexamos. Nada máis. Portavoz de Betanzos Novo. Hai que diferenciar aquí as dúas tipos de actuacións, creo que fixo, me parece que algún concelleiro. Son as obras de emerxencia, que propuxen incluir de viva voz agora na nosa moción, para evitar que se produzan novos desplomes, son medidas de seguridade para evitar que se perda, que se poña en risco as persoas ou o ben patrimonial que se pretende protexer, e o que serían as obras máis a medio prazo de restauración completa, integral, de todas as pezas, de todo o parque do pasatempo e a súa posterior xestión. Teñamos en conta unha cousa. Neste momento, o parque do pasatempo forma parte do inventario do Patrimonio Cultural de Galiza, por aplicación directa da Lei de Patrimonio Cultural, que establece que todos os bens catalogados nos instrumentos de planeamento urbanístico vixentes no momento de entrada en vigor desa lei forman parte do inventario de Patrimonio Cultural de Galiza. Logo, o Parque do Pasatempo neste momento é un ben catalogado e forma parte dese inventario de Patrimonio Cultural. Nós o que pedimos é un paso máis elevado, é pasar de ben catalogado a ben de interese cultural, que é a maior protección que ten neste momento o ordenamento xurídico galego e español. Calquera intervención máis alá das obras de emerxencia que pode adoptar o alcalde e debe adoptar o alcalde no caso que estamos falando do derrube ou para evitar futuros derrubes, esas obras de emerxencia, agás esas obras de emerxencia, todas as demais intervencións, calquera tipo de intervención, por mínima que sexa, require de un proxecto de intervención co contido que establece a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que é moito máis amplio que esa informe ou memoria valorada que foi publicada no día de onte na páxina web. O sea, ese documento é insuficiente para poder intervir. Logo, é necesario facer un proxecto de intervención específico, con un contido moitísimo máis amplio que, non ven ao caso agora relatar. Ese proxecto de intervención, ademais, ten que ser aprobado pola autoridade da Xunta de Galicia, pola autoridade de Patrimonio Cultural, ademais de polo Concello. O Concello tamén é o que sexa, pero ademais de todas as informes que sexan preceptivos, o determinante vai a ser o que dictamine a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia. Senón, non se pode levar a cabo esa intervención. Por lo tanto, non é posible aceptar a proposta do BNG de aprobar agora como proxecto o que non é nin siquiera un proxecto. Non cumpre nin os mínimos requirimentos de un proxecto. É un informe con unha memoria valorada, nada máis, con un alcance moi limitado, que pode servir para mellor ilustrar a Corporación ou a Diputación Provincial ou a Xunta de Galicia de o que hai que facer no futuro. Pero eso se terá que plasmar nun proxecto de intervención, que é o que hai que aprobar. Ese proxecto de intervención previa autorización de Patrimonio Cultural de Galicia. Está tamén o problema da financiamento. Bon, aquí parece que as institucións cambian cada día de parecer. En xaneiro, creo que recordar, ou primeiros, fai un ano aproximadamente, o presidente da Diputación Provincial, aquí en Betanzos, según saliu nos medios de comunicación, e se nos medios de comunicación se recolle mal, pois un modín, pero según se prometía, ou se falaba,
dun investimento de 1 millón de euros que estaba disposto a Diputación a achegar ao Concello de Betanzos para ese proxecto. Agora aquí, por parte do BNG, que está no goberno da Diputación Provincial, xa non se nos fala de 1 millón de euros, se nos fala de medio millón. Se nos fala de cambiar a financiamento o convenio que financiaba as obras do sendeiro do Pasatempo, perdón, do sendeiro aos Caneiros, que eran 500 e pico mil euros, non recordo a cifra exacta, en vez de 1 millón de euros. Rebaixamos o 50%. E, ademais, por certo, incumplimos un acordo adoptado na anterior sesión. Recórdolles a todos vostedes que 10 entidades ecoloxistas e culturais da comarca das Mariñas presentaron aquí unha moción que pedía expresamente que se prorrogara o convenio para facer un proxecto modificado e poder executalo. Agora o que se propón, en contra do acordo plenario aprobado por unanimidade, incluído o propoñente, pois pretende que retiremos, que se anule ese convenio, que se deixe sin vigor, ou o que sea, e se sustitúa polo do Parque do Pasatempo. Mire, son dúas cousas diferentes. Hai que cumprir o convenio e intentar, como aquí se acordou por unanimidade en este pleno da corporación, que se prorrogue ese convenio. Efectivamente, se se corrixe o proxecto, seguramente a cantidade vai ser inferior, bastante inferior, e entón sí, esa cantidade sobrante podemos dedicala ao Parque do Pasatempo. Aí concordamos, pero non queremos renunciar a un proxecto, a un investimento que está asignado pola Diputación Provincial e que está mantido polo Goberno da Diputación Provincial de momento, e que aquí unanimemente acordamos corrixir o proxecto e seguir adiante, e que se fixera esa inversión. Por lo tanto, non podemos aceptar esa emenda que entendemos vai contra os acordos adoptados por este pleno. E moito menos podemos aceptar aprobar un convenio que non coñecemos, cuxo texto non coñecemos. Cando o alcalde do Concello de Betanzos e o presidente da Diputación, ou quen corresponda, ou quen represente a ambas institucións, cheguen a un acordo e cumpran esa promesa de 1 millón de euros destinados ao Pasatempo, ese texto de convenio terá que pasar, obviamente, por este pleno, e aquí o aprobaremos e, evidentemente, se axusta a estas cuestións que estamos dicindo, a recuperación integral do Pasatempo e a xestión. Por certo, tamén entendemos, ou tamén saliu na prensa, tamén non lo confirmarán agora ou non, que a conselleira amosou a súa disposición tamén a colaborar nunha parte, non sabemos en que cantidad, pero nunha parte neste proxecto. Logo, o que quero dicir é que non enredemos máis. A ver, se aquí a Xunta de Galicia di que vai a poñer unha cantidade, ou a Diputación dixo que iba a poñer 1 millón de euros, e o Concello está disposto a asumir unhas obras de emerxencia, pois adiante, sin poñer ningún obstáculo máis, sin poñer ninguna coma máis. Adiante, xa, agora. Máis nada. Portavoz popular. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, evidentemente, concordo, xa dixe que íbamos votar favorablemente, concordo con todo o exposto polo portavoz de Betanzos Novo. Teño que decir que tamén concordo co Partido Popular, a culpa é do PSOE, e concordo con vostedes que a culpa é do PP. O sea, estamos de acordo neso e eu estou de acordo con vostedes todos, non? Non só de vostedes, non se confundan. Vamos ir máis alá. Se nos queremos retrotraer, despois da morte de Don Juan, no 33, no 40 pasaron unha estrada polo medio do Pasatempo e empezaron a escarallar o Pasatempo. Se nos vimos a época da dictadura, posteriormente, o descuidado e o olvido que o esquecemento que sufriu o Pasatempo é vergonzoso e vergonzante. Incluso teñen parte de culpa os propios betanceiros. Por que non? Temos que botarnos as culpas todos e asumilas, como o de outro. O que se fixo nos anos 80 foi vergonzante, pero con todo o patrimonio dos García Naveira. Pero a día de hoxe, ás 22:33 exactamente, o importante é que temos que amañar o Parque do Pasatempo. Partindo deso, como dixen, vamos a apoiar a moción e
creo que xa expliquei no primeiro punto, por iso non me vou a estender, o que entendíamos que eran as prioridades que, bueno, coinciden evidentemente co exposto ora polo portavoz de Betanzos Novo, que non é outra que intervención no que hai que intervir agora para isto, amaño, e como decíamos, para nós é importante incluso tanto ou máis, é que ao longo dos próximos anos se manteña eso, e que se hai un acordo como tal, que se firmen acordos para ese mantemento, pero non para 5 anos. Hai que ter cesións e a Xunta, pois se hai que ceder a Xunta cousas, se lle cede. Non teño, eu como betanceiro e Betanzos en común, como grupo non terá problema en que a Xunta se faga cargo do Parque do Pasatempo, pero o que queremos é que perviva durante os próximos anos, non a mañá ou a hora que se olvide. Nada máis. Listo. Gracias, señor Conde. Efectivamente, atender ao pasatempo sen enredar, pero tamén sen retorcer, non? Porque aquí parece que o que se busca é outra cousa e non atender os problemas do pasatempo. Eu, honestamente, non sei a raíz desa visita de hai un ano que foron falando ou non o señor alcalde e o señor presidente da Deputación, entre outras cousas, porque ainda que non lle acabe de sentar a xeito o señor alcalde, pois non hai transparencia, non nos contou máis nada do contido desas conversas e obviamente non me podo referir a algo que non conozo. Nos o que dixemos, e xa o dixemos o mes pasado, a conta e o temos publicado además na web transparentemente para que o mire calqueira veciña que queira miralo, é que lle preguntamos á Deputación se había posibilidade de empregar ese convenio do paseo, o sea, o financiamento, vaya, para outra cuestión. E a resposta, que a lín outro día, ahora non a traio aquí, pero está publicada no web do blog, insisto, para que calqueira poida mirar, era que se o Concello pide, pódese facer, mas o Concello non pediu. Conclusión, podemos pedilo, e nós o que pedíamos na emenda que propuxen e que nos acepta era precisamente eso, termos un pleno extraordinario para, evidentemente, cos deberes feitos, que non é chegar a feliz idea, o sea, tendo a conversa preparada, o sea, falando ca Deputación e demais, deixar de caer ese proxecto e atender as actuacións de urxencia no parque, o sea, no recinto histórico do Pasatempo. Non dixemos nada de aprobar agora nada, porque obviamente non se pode aprobar así a la baixe boa. Ninguna cousa, e menos unha cousa pois, nunha cuestión tan sensible como é actuar sobre o patrimonio. Entre outras cousas, porque además pois, o convenio ese é improrrogable, expira en novembro, e daqui a lo, ninguna cousa nin a outra. Entón, evidentemente, era para atender cuestións de urxencia no Pasatempo, porque era un financiamento que xa está outorgado ao Concello de Betanzos, e nós entendemos que é prioritario dar resolución ao Pasatempo que botar unha senda. Se vostedes entenden que contra vento e maré hai que facer ese camiño pola xunqueira de San Xiao antes que atender, pois, precintar e aislar esas cousas que ten agora o Pasatempo e evitar que esos danos vayan a maior, pois, en fin, pois, vale, nós entendemos que todo o que se poida facer agora para unha actuación de emerxencia, sobre todo iso, buscar o financiamento debaixo das pedras, está ben visto. E, de feito, nós vemos moi ben que o Concello, o Goberno Municipal, perdón, busque financiamento donde queira e terá todo o noso apoio para buscar financiamento para atender o patrimonio de Betanzos. Quer dizer, se sobra do Pasatempo, por desgracia, temos moito máis patrimonio que atender, e o símil de antes da Ponte Beldoña era simplemente pola cuestión de que temos patrimonio fora da vila tamén, que parece que se olvida. Quer dizer, todo é ben recibido, obviamente, e non seríamos uns irresponsáveis dicindo o contrario, mas o que compre agora, desde o noso punto de vista, actuar xa, con independencia que se fagan medidas estruturais e a máis longo prazo, porque os danos, quer dizer, esa ferida aberta aínda supura e pode infectarse, por decir, cun símil médico. E despois non podemos perder de vista unha cuestión, quer dizer, as cousas pasan por algo. Sin revolver moito, tirando do anuario brigantino e do web municipal, publicacións que non edita o BNG, así estes días sumamos 2,5 millóns de euros que puxeron Xunta, Estado e Deputación no Parque do Pasatempo para rehabilitalo e para poñelo en valor. Hai unha parte que falta. O Concello non fixo os seus deberes para manter ese investimento a xeito. E agora estamos, pois, como quen di, outra vez no punto de partida de precisar outra cantidade inmensa para volver a empezar, como quen di, de cero, non, do soto, do menos un, menos dous. Claro, vimos desde hai 6 anos todos os grupos da corporación vimos traendo e chegan queixas dos veciños, supoño que como o BNG o resto dos partidos da corporación,
queixa sobre o estado do parque, abandono daquela cousa desta outra, a presencia da sociedade, etc. etc. E non se actúa. Quer dizer, nós, na modestia dos nosos medios, puxemos emendas aos 3 orzamentos que aprobou este goberno, precisamente, entre outras cuestións, para pedir unha partida para investir no mantenimiento, nada máis, non era obras, era manter o que tiñamos. Non se nos admitiron. Quer dizer, non veño a chorar, veño a dicir que facendo os deberes, igual a situación non era tan grave. Si, remato, señor alcalde. E despois, para nós é relevante publicar toda a información deste proxecto e calquera outro, señor voceiro do PSOE, porque en definitiva son proxectos que paga a veciñanza. Non facemos distingos. Un é nun tema máis sensible, outro é botar piche nun camiño. Pero entendemos que a veciñanza ten que ter información en todas as cuestións. E finalmente queríame referir ao BIC, a declaración. Nós, evidentemente, fai falta unha protección xurídica e nós apoiamos desde o minuto cero que o pasatempo tivera a máis alta protección a nivel patrimonial posible, o ben de interese cultural, pero, efectivamente, quero dicir, e seguimos estando completamente de acordo, porque estamos convencidos, ademais, e, por desgraza, vemos, e temos o casco histórico de exemplo sangrante e flagrante, que coa protección solamente no papel, a protección xurídica non abonda para conservar efectivamente un ben patrimonial, non? Entón, efectivamente, no que chega o diploma, e remato xa, nós entendemos que hai que dar pasos, primeiro para cauterizar esa ferida e previr outras, e despois xa, pois todo o que veña benvido será, evidentemente, como non pode ser de outro xeito. Pero pedimos eso, actuar xa para garantir a conservación no que chega a protección. E con isto remato, nada máis e moitas gracias. Portavoz popular. Bien, en relación a lo que manifestó el portavoz de Betanzos en Común, aquí el PP no le echó culpa a nadie, Yo creo que se equivocó o no escuchó bien. No le echó culpa, no le echó culpa a nadie. Simplemente manifestó una realidad que tenía que haber intención y voluntad por parte del gobierno. No dijo otra cosa. Pero bueno, si quiere meternos en el saco de las culpas al PSOE y al PP, desde luego, si usted quiere hacerlo, puede hacerlo. No se olvide que usted también está en el saco, que fue concejal y miembro de otro grupo político que gobernó en Betanzos. Sí, no se olvide que también estaba. Con respecto a las declaraciones del portavoz socialista, mire, independientemente de que le guste o no le guste lo que diga el resto de grupos políticos, pero tiene que respetarlo, evidentemente. Tiene que respetarlo. La intención y las declaraciones que hay del grupo político hay que respetarlas. Este portavoz en ningún momento, desde un primer momento, le dijo que íbamos a arrimar el hombro en todo lo que fuera necesario, siempre y cuando hubiera una muestra de intención y voluntad por parte del gobierno. Creo que no es nada, ni fuera de tono, ni nada por el estilo. Todo lo contrario. Todo lo contrario. Estamos dando apoyo. Pero en ningún momento tampoco se le hizo reproche sobre cualquier actuación que hubiese hecho ahí. Y usted empezó ya reprochando actuaciones que el Partido Popular hizo ahí. Claro que se podrían haber hecho más. Ojalá pudiéramos haber hecho más. Fueron 4 años. No pretenderían que en 4 años arreglásemos Betanzos entero. Eso tendrían que planteárselo ustedes mismos, que llevan 30. Pero no pretendan que el PP en 4 años arregle todo el desaguisado que había. Ojalá pudiéramos hacer más, ojalá. Pero fueron 4 años, no 30. Ahora, le puede gustar más o le puede gustar menos, evidentemente. Y son respetables. Respeto, evidentemente, sus declaraciones y su postura. La respeto, pero respete también la nuestra. Porque, evidentemente, queda usted en evidencia con las declaraciones que hizo. Sí que queda en evidencia. Porque no puede echar en cara a un partido la culpa de todo cuando estuvimos solo 4 años al frente del gobierno, y bastante se hizo, con lo que quedó. Y bastante se hizo. Tendrán que ustedes hacer autocrítica también, Tendrán que hacer autocrítica. Repito, nosotros desde el primer momento dijimos que arrimamos el hombro en esta situación y estaremos para lo que el gobierno nos pida. Si tenemos que intermediar ante la Xunta o ante el Estado, el Grupo Popular va a estar ahí. Por supuesto que va a estar. Siempre lo dijo, con la problemática existente del pasatiempo, dijo siempre que iba a estar ahí. Y de hecho se lo demostró en el 2011 cuando presentó aquella iniciativa para buscar esa catalogación. Que es cierto, como decía el portavoz nacionalista, esa protección no va a resolver el problema. Pero bueno, es cierto también que la máxima catalogación, en este caso del BIC, sí ayudaría a que se abrieran una serie de puertas para conseguir una serie de ayudas. Y eso, me imagino, el señor alcalde sabrá que es así. Que la catalogación de elemento BIC abre las puertas a una serie de ayudas tanto autonómicas, tanto estatales e incluso
a través de algunos de los fondos europeos. De ahí la importancia en aquel momento de que se declarara zona DIC la parte, sobre todo, superior del pasatiempo. Pero repito, no fue con ánimo de crear, desde luego, crispación en este asunto. Todo lo contrario. Usted abrió un debate con el tema de actuaciones, que incluso nos echó en cara, pero luego expuso las suyas. En ningún momento nosotros le echamos en cara nada de esas actuaciones. ¿Qué eran recomendadas por los técnicos? Bien, correcto. Las nuestras eran recomendadas también por técnicos. No le dijimos absolutamente nada. Absolutamente nada al respecto de eso. Ahora, yendo al fondo de la cuestión y lo importante de este punto, es evidente que hay que resolver esta situación, que hay que hacer, en primer lugar, una serie de medidas de emergencia para resolver aquellas deficiencias que puedan generar riesgos cercanos en tiempo, que es por donde hay que empezar, y desde luego hay que dar celeridad, gestionar con agilidad todas aquellas peticiones al resto de las administraciones para actuar cuanto antes. Y ahí sí que, permítanme que les recomendemos que en esta ocasión lo hagan con celeridad, que lo hagan con agilidad, que no dejen morir el tema, que no dejen pasar el tiempo, porque si dejan pasar el tiempo pueden pasar cosas como perder subvenciones cuando fuera del casco histórico. Y repito, aquí van a tener nuestro apoyo en todo momento y ante la administración que ustedes deseen para conseguir lo necesario, los fondos necesarios para salvar esa zona del pasatiempo. Nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Non é cuestión de respetar ou non respetar. Aquí creo que se respeta a intervención de cada un dos voceiros e a opinión. Simplemente se contrapón unha opinión distinta. Non é que non respetemos a súa proposta. E, ademais, vostede inicia con desidia e deixadez. E indicando que no ano 2011 presentaron unha proposta, evidentemente, pois acababan de deixar o goberno facía 3 meses. Pois non se habían lembrado que non estaba feita a proposta de Vic. Pois, é que parece como que vostedes desde o Grupo Popular poden facer as acusacións que estimen oportunas e agora adornándoas con ese halo positivo e o Grupo Socialista non se pode defender do que entende que non é así. E non é cuestión de respetar ou non respetar, é simplemente opinar e contrapoñer as distintas visións que hai do asunto e dase a circunstancia, ademais, que agora en este goberno é cando están postos os documentos e a situación para poder culminar este traballo. Non foi no seu goberno, é agora. Que son propostas que fai toda a corporación e que entendemos que toda a corporación temos o mesmo sentimento. Os 4 grupos que estamos representados, evidentemente, que todos temos o mesmo sentimento para o pasatempo. Ahora, é verdad tamén que as xestións, os documentos e conseguir o financiamento non é algo que veña por presentar aquí unha moción ao pleno e que se aprobe por unanimidade. Non é así. E cando se fala con o presidente da Diputación inicialmente a ver se hai capacidade para que a Diputación poida financiar isto, son xestións que se fan por parte da Alcaldía con o presidente da Diputación. E non é nada que se oculte nin se pretenda facer así a hurtadillas, a ver se le temos ao Grupo Socialista un beneficio determinado. Non é así. Está representando o alcalde a toda a corporación en ese momento. E o presidente da Diputación promete de unha maneira que non está totalmente pechada, porque eso hai que pechalo en un documento, e como dicía o voceiro Betanzos Novo, terá que vir aquí para que esta corporación o acepte un financiamento determinado, e hai outras propostas que se poden sumar a esa, porque se pode ser o 1.000.000 de euros que se plantexaba con o presidente da Diputación e algunha parte que poida vir da senda do Mandeu ou íntegramente, eso xa é unha cuestión que tamén ten que dicir a corporación, pois benvido sea, e se a partir de aí e a Xunta tamén aporta unha cantidade e o Concello aporta outra cantidade dentro das súas capacidades, pois conseguiremos ter o pasatempo nas mellores condicións. E é evidente que este proxecto básico que temos é un documento de estudio e diagnose, non é un documento de traballo. Para iso hai que facer os proxectos ben sea na súa globalidade ou ben sean parciales de cada unha das imaxes, de cada un dos murais, dos frisos e de cada unha dos estanques e todo o que conleva o pasatempo, que terá que ter a aprobación da Xunta e que terá que ter todos os parabéns para que poida ser financiado, contratado e executado. E en eso creo que todos estamos de acordo. Pero os calificativos que se utilizan a veces, evidentemente, non estamos de acordo, e como non estamos de acordo manifestámoslo, pero non é que non respetemos a opinión, simplemente contrapoñemos outra distinta. Non é máis que eso.
Ahora, que todos e cada un dos 17 representantes que estamos aquí dos distintos grupos políticos que temos o mesmo sentimento, vamos, eu creo que nadie lle cabe dúda de que é así e que o pasatempo é un ben patrimonial de unha relevancia única, porque é unha singularidade que non hai en ningún outro punto do país. Nada máis. Ben. Sí, permítame facer a miña intervención e despois doulle a palabra por alusión, sí. Sí, ben, bueno, evidentemente que eu creo que todos os grupos de distintos puntos de vista, pero creo que todos compartimos o mismo. En canto a intervención urxente, bueno, pues decirlles que estuveron os técnicos que redactaron este memoria, anteproxecto, como manifestaba o portavoz de Betanzos Novo, xunto cunha empresa, estuvendo vendo para, como decía o concejal delegado, pois facer unha intervención urxente e revisar ao mesmo tempo pois esa parte, pois efectivamente non se había detectado, porque non se había detectado no anteproxecto, non hai nada con respecto a eso. Con respecto a asignaturas, bueno, primeiramente, dicir de que as asignaturas a través dos medios de comunicación, a través dos medios sociales, pois efectivamente foron posteriores ao inicio de, como ustedes coñecen, ao inicio dos traballos de preparación deste anteproxecto. Pero, quero dicir que son de agradecer, e o agradecemos porque isto nos pode axudar e nos axuda moito a conseguir estas axudas, porque, como creo que dicía algún portavoz, pois efectivamente non caen así sin máis, vai a un despacho e se sale cargado, non? Decir que o anteproxecto estuvo a disposición de todos os grupos. Estuvo a disposición e algún grupo foi varias veces a velo. Non houve ningún tipo, ademais, en canto entrou, dígolle sinceramente, viron moitos grupos antes de que hubiera eu. O sea, os podo dicir. Non por nada, sino porque por falta de tempo, en canto chegou, pois se lles puxe un conocimiento. Ben, manifestaba Betanzos en Común patrimonio entregado, e outros falaban de hai 30 anos. Mire, correxilos. O patrimonio non foi entregado, o patrimonio foi adquirido polo Concello no ano 1986. No 1986. E nesos 30 anos, pois efectivamente, a parte de pagar o que houve que pagar á familia, pois houve un investimento moi forte polo Estado, Xunta, e que o que pasa que non afectou pouco a zona histórica. Mayoritariamente afectou a que foi a parte baixa, digámoslo así. O sea, afectou a parte baixa. Vamos a ver, con respecto ás axudas, bueno, as axudas poden ser escalonadas. Por eso, tamén xulllace unha idea que hai poucos días comentaba co señor secretario, de haber a posibilidade de, en función de o que poidamos conseguir en distintas fases, facer concursos obras-proxecto. Por qué? Por dous motivos. Un, como dicía, manifestaba o portavoz de Betanzos Novo, son proxectos que se teñen que adecuar precisamente á calificación que en este momento ten o parque e que ten que dar patrimonio ao seu son. E aparte, que teñen que ser empresas moi especializadas. Non pode ser un proxecto que saquemos ao mellor postor, pero que ten que ser, evidentemente, unha empresa especializada e que presente un proxecto de acordo ca cronoloxía de actuacións que está nese anteproxecto. Bueno, decir tamén, e teño que dicilo, realmente, sí, evidentemente, que houve peticións aquí para que se fixera o tema do BIT, pero, bueno, dicirdes que no que veo do plan para aprobar inicialmente, e como estaba anteriormente, que non se levou a aprobación inicial ou non se intentou a aprobación inicial, hai un anexo, catálogo, onde están catalogadas todos os bens que deben ser protegidos no Concello con diversas proteccións, desde hórreos hasta casas solariegas, hasta pazos, hasta tal. E o BIT, curiosamente, o pasatempo, estaba como BIT, protección. E, sí, no proxecto que viña do plan para a aprobación inicial se consideraba a parte histórica, se consideraba como BIT. E usted sabe mellor que a min, en eso teño sin ninguna duda, que sabe mellor que é moito máis fácil a través dun plan que máis fácil...
Bueno, pois se propoñía, está todo. E entonces como catalogábamos o resto? Ben catalogado. Pois hai un catalogado coa súa explicación, no anexo, que ten un plan. Ben, decirlles de que se fixeron distintas xestións, hai máis ou menos 10 meses, 9 ou 10 meses, pois se tuvo oportunidade de ter unha entrevista ca secretaria xeral de Turismo, a señora Nava Castro, donde quedamos en que fixéramos urxentemente un proxecto sobre 40.000 euros para actuar nesas labores de mantemento na parte de arriba. Polos motivos que foran, non puido ser subvencionado, non vou a facer unha crítica, pero evidentemente que teño que dicilo tamén. Ben, eu creo que realmente que estamos todos de acordo. Decirlle con respecto ao que se manifestou do tema das escolas, debe de conocer tamén, que posiblemente usted non conozca, os terreos que conformaban todo o tema das escolas xunto co asilo, que é o que falta, maioritariamente era propiedade, creo que recordar que era un 75% propiedade do asilo García Hermás. Non era propiedade do Ayuntamiento. Bueno, señor secretario, que se someta a votación, creo que cunha adición... Sí. Bueno, non vou entrar agora en debate sobre eso, simplemente ya claro o feito de que eu non dixen o de entregado, porque eu sei que non foi entregado, sei que foi comprado. Sobre a referencia que fixo hacia min, eu comprenderá que eu cando falei do Grupo Popular e do Grupo Socialista. Vostede se refire a min como membro de... Eu non fui membro de ningún goberno. O meu paso por corporación foi anecdótico de 5 meses e non fixen parte de ningún goberno, me limitei a estar aí de concelleiro e calao incluso. Bueno, para aclarar, porque pode quedar a dúbida e simplemente que personalizar é malo a veces. Adición dun punto 4 de medidas e emerxencias para evitar máis derrubos, me parece que era así, non? Quero recordar. Ben, que se someta a votación, señor secretario. Sometes a votación o punto 7, moción de Betanzos Novo sobre parque enciclopédico o pasatempo. Votos a favor? Unanimidade. Punto siguiente.